O Concello de Barbadás celebra o Nadal cunha vintena de actividades dirixidas a todos os públicos. Hai que convidar a todos os veciños e veciñas do noso concello a que participen precisamente en todos os eventos, en todas as actividades, pero non só eso, convidámolos a que fagan gasto no comercio local de Barbadás. Son esenciais, ao fin e ao cabo, na rutina diaria, pero máis ainda nestas datas. O comercio local vive e convive cos veciños e cas veciñas e creo que é de xustiza que os veciños e veciñas teñan ese retorno cara eles e fagan gasto aquí no noso concello. Os festexos comezarán este venres pola tarde co acendido da árbore e resto da iluminación. Este Nadal está centrado, como sempre, na dispersión xeográfica, non só na Valenzá, que é o que dice moita xente, non, todo é para Valenzá, non. Por suposto que o alumeado de Nadal vámoslo levar hasta o último recuncho de Barbadás, todo con unha tecnoloxía LED, co cual implica maior aforro, e despois non falta o clásico que é a árbore, o lodoeiro que temos aquí no centro da Valenzá, que é a iluminación estrela, é a que vai supoñer dar o pistoletazo de saída ao Nadal. Ana Peleteiro, concelleira de Cultura, detallou a programación cultural. Ofertamos unha programación de actividades variadas que se adaptan a toda a veciñanza, a todas as idades. Pretendemos programar un Nadal cercano, próximo, familiar, como xa ben dixen, e que o que se pretende é que os veciños e veciñas desfruten destas datas. Entre as propostas para as próximas semanas tamén destacan as deportivas. En Mocidade vanse crear varias actividades, unha é moi especial o día 30, que é como un estilo prefin de ano, e despois o que é no deporte, varios torneos, van a ter as escolas a visita do Papá Noel, e despois vai haber un torneo que é benéfico, que é recollida po Banco de Alimentos, e despois o día 2 vaise celebrar o Diverlandia. Por outra banda, tamén haberá oco para actividades saudables, como o obradoiro de doces de Nadal para persoas celíacas. Pero o máis importante para min e para todos nós, creo que a plena campaña que estamos a facer de recollida de xoguetes, empaquetado de xoguetes. Queremos que todas esas persoas, todos eses cativos que son usuarias do Banco Solidario do noso concello, reciban con maxia eses días con ilusión. Eles non poden ser menos, teñen que ter o seu xoguete na súa casa, o Papá Noel e os Reis Magos van a vir cargados a eses fogares, non? A concelleira de Comercio recordou que aínda está aberto o prazo para inscribirse no concurso de decoración de escaparates. A Consellería de Educación pomos en marcha para buscar o mellor deseño. Este ano aquí tendes o deseño gañador, que é de unha nena de primaria que se chama Noa Moreno Sánchez, que é a gañadora este ano e que sirve para a portada e para publicitar toda a programación de Nadal que xa falaron os compañeiros. É unha programación de Nadal para uns días creemos que os máis máxicos do ano, onde se suceden as reunións familiares, as reunións de amigos e a esa ilusión tan viva que hai todavía nos cativos do noso concello.